Despois de percorrer varias localidades no Barbanza, exposición con xeito diversidade na arte da Asociación Ámbar de Persoas con Diversidade Funcional chega a Pobra do Caramiñal. Esta mañá tiña lugar a súa inauguración na Casa de Cultura da localidade, un acto que contou coa presenza de diversas autoridades, entre elas a propia presidenta da entidade, Milagros Rei, que agradeceu a oportunidade que lle dou o Concello para poder estrear esta mostra. O que pretendemos con esta exposición é pois demostrar que a sociedade en xeral vexa as capacidades das persoas con diversidade, que na arte teñen moito que facer e moito que decir. Pois como muestra xa podedes ver que temos aquí, e o que pretendemos con isto é facer unha posta en valor das persoas con diversidade que teñen moito que aportar á sociedade, en este caso, pois, en isto, no campo do arte. É unha exposición integrada polas obras de 4 artistas con diversidade funcional: Montse Queiruga, Yolanda Zurdo, Vanessa Rial e Daniel Piñeiro. Todos eles fan traballos en torno ás diferentes materias artísticas, tanto pictóricas como escultóricas, e experimentan moito cos materiais. Nesta exposición o que nos podemos encontrar son diferentes maneiras de facer, dai o título, con xeito, do bo facer, do facelo ben e facelo con ganas e a gusto, que é o que estes artistas queren transmitir, non? Transmitir as ganas que lle poñen a arte e como eles, a través da arte, nos transmiten dende a súa vida cotidiá hasta os seus sentimentos. No? O alcalde Xosé Lois Piñeiro destacou tamén o traballo que realiza Ámbar na comarca de cara a conseguir unha integración plena das persoas con diversidade funcional. E tamén importante, por suposto, pois, a expresión artística, o ocio das persoas con diversidade funcional, e que nos traigan aquí esta exposición que, xa por pouco que vi desde que estou, xa me interesa, rica en colorido, moi interesante, e a explicación de Manuel nos fixo pensar e reflexionar sobre o que son capaces de ofrecernos como calquera outra persoa, en realidade, expresar os seus sentimentos a través da arte, que é precisamente en que consiste esa disciplina. A exposición, que poderá visitarse ata finais deste mes de marzo, forma parte das actividades da campaña Eu tamén pinto na diversidade.